seres humanos ao nacer. E agora imos explicar o seguinte sentido, que é o da vista. Ahora vamos a explicar o sentido da vista, que é o órgano da vista son os ollos, no que hai células que perciben os estímulos luminosos e mándanlle unha sinal ao cerebro a través do nervio óptico. As partes son a córnea, a pupila, a retina, o iris e o cristalino. E as curiosidades, o ollo humano é un órgano capaz de distinguir a cerca de 10 millóns de cores distintas e hai cores de ollos moi raras como o morado, o violeta ou amarelo. Agora imos falar sobre o sentido do oído. Os oídos captan as vibracións do aire que forman as ondas. Isto ocorre nunha estrutura chamada caracol. No oído tamén atopamos o órgano de equilibrio formado polos condutos semicirculares que son sensibles aos movimentos. Tamén é un sistema que non só permite a audición, senón tamén o equilibrio e a orientación espacial. E aquí temos unha foto do noso oído. Agora vai pasar o sentido do olfato. O sentido do olfato humán é capaz de recoñecer moitos tipos de cheiros. O órgano do olfato é a pituitaria, que se encontra na parte superior das fosas nasais. Contén miles de células receptoras capaces de recoñecer substancias químicas presentes no aire. As células envíanlle sinais ao cerebro que recoñecen os olores. Agora vou facer unhas preguntas para ver se estuveches atentos. Quen recoñece o sentido do olfato? Noelia. E cheiros. Vale, seguinte. Quen envía sinais ao cerebro? Martina. Os nervios olfativos. Moi ben. Agora vamos a falar sobre o sentido do gusto. O sentido do gusto é capaz de recoñecer as sustancias químicas dos alimentos a través da lingua e transformalas en impulsos nerviosos para poder identificar os sabores básicos, que son o doce, o salado, o ácido, o amargo e o umami. Agora as partes da lingua. As partes da lingua son a ápice, o corpo, a raíz, o dorso e a face inferior e as papilas gustativas. O órgano do gusto son as papilas gustativas, que son capaz de recoñecer sustancias químicas que entran na boca. As curiosidades, temos arredor dunhas 10.000 papilas gustativas. As nosas papilas gustativas se renovan cada 2 semanas. O sentido do gusto está relacionado co sentido do olfato.